os valores que acompañan ao cooperativismo son valores moi importantes e que merece a pena loitar por eles. Espazo Coop Emprende, ao final, non é nada novo que non viñéramos facendo dende Espazo Coop, porque Espazo Coop é unha referencia no que é o acompañamento e difusión da fórmula cooperativa, pero tamén despois da defensa dos nosos intereses como empresa. E sobre todo que se vexa e que se coñeza que outra forma de facer economía, outra forma de facer emprego é posible, é rentable e é viable, e está sendo xa. Que teñamos os mesmos accesos e que poidamos enfrontarnos a futuros retos, as nosas vidas laborais, dende diferentes perspectivas. Moitas veces a empresa se constitúe, pero o reto é que aos 2 anos esa empresa siga en funcionamento, siga sendo rendible e que esa persoa manteña o emprego. Porque un dos indicadores do proxecto non é só crear emprego, senón mantelo e ver esa persoa aos 18 meses de constitución en que situación está no mercado laboral con respecto aos seus inicios.